de semana quiero bailar, en el fin de semana quiero gozar, en el fin de semana quiero bailar, en el fin de semana quiero vacilar. Onde está? O que? O sex symbol da empresa? Aquí! Non, o gato. Non escoitaches berrar un gato? Nada de gato, por qué? Había un gato por aí. Sí, home, axúdame a buscalo. Ah, sí. Ai, mi Aló, mariña. pobriño. Micho, Debe de Micho. estar o pobre sufrindo un Micho, montón. ¡Ey! Con eses berros. Ai, mi Micho, berraba moito. En el fin de semana quero gozar, en el fin de semana quero vacilar, en el... Micho! Micho! Cholo. Non vexo o gato, onde está o gato? Onde está o gato? Que gato nin que gata? Que? Eras ti, berrando e cantando así, dese xeito. Ai, mi madriña. Como? A maneira de berrar. Eu? Tes unha profesión de futuro, aí véxoche. Ofrecerme para cantar con os dúos dinámicos, pero ao final no. Pero porque dis que canto ben. Maravilla. Sabes o que vou facer? Vou falar con da orquestra Loca. Loca van, porque é o Puma ese. Que puma? O Puma está do buscando... numerado? No, o daqui, o de Ribadumia. Está buscándolle plaza no centro de día. Eu non sei, que Digo nada, eu de digo orquestas non controlo nada. Bueno. Mira, non, digoche, de cantante non, de cantante de espantallo nunha leira, que cantando así non se acercan, vamos, nin os boitres. No, estás Te digo eu. equivocado. No, mira, o que se utiliza de música nas leiras son os CDs, porque depende do autor do CD, mete máis medo. Por exemplo, se colles un de Super Piñeiro xa non entra ali nin os gorrións, son a locura. Pero que pasa? Ti és moi vacilona, a mellor ti cantas moi ben. No. Non querías quitarte a ti como canta. Non, porque eu non fago tanto ridículo como a ti. Eu non canto. Eu o que fago ben é bailar. Bailo así. A min gustame bailar. Cago en Dios. E a mí me gusta que bailes, carallo. Pero mira unha cousa, viñame ben a mí si ti saber bailar, porque eu necesito aprender a bailar. Elo, vas te meter gogo? Era o que che faltaba xa. Efectivamente. É que hai unha película aí que eu vou facer de recheo e teño que bailar. De extra, unha peli. No, extra é o aceite de oliva virxe. Na película é de recheo. Porque é unha Demasiada escena... cultura para ti, non? Que dis que vas facer de... É unha escena dunha película Sí. que van casar uns. É unha boda, porque hai xente que está moi mal. É unha película, é ficción, pero hai que estar moi mal para casar. Sí. Que estás moi mal para chevar, levarche a ti a unha Bueno, película. De verdade, que as ganas que teño eu, vas ti a unha peli. Que xa a película, ti? Pero sí, estou pensando unha cousa, mira. A ver, Se eu che ensino a bailar, ti levasme a peli, que te parece? pareceme que tes uns collóns de cabalo, porque eu non podo decidir quen vai a peli. Eu se quero levo-te ali. Bueno, E logo negocias, pero eu non Pois decido eso. quen vai a peli e quen non vai a peli, entendes? Ahora, queres que te leve ali, eu levo-te. Pois Igual que eso, vou eu, sí, é o mesmo sí, gasoil. pareceche ben. Sí. Vale, pois eso. E ti enseñas-me a bailar a mí, Sí, ainda sí. que non che collan. Bueno, primeiro ensínoche, Claro. e despois vamos para lá e despois xa falamos, vale? Perfecto. Veña, que queres aprender? O paso dobre? No. Habrá que empezar por algo máis fácil. O dobre é moi complicado, habrá que empezar por paso lixeiro. No, digo, Me que es burro, de verdad. A ver, un merengue entón. merengue, por favor, me sube el azúcar. Vamos a ver, eu non son pa nada merengue, nin son culé, nin nada desa merda. Eu son daqui, da casa, son do Celta. Estuve en cos Non carcamanos. estou falando deso, que non estou falando deso. Non dixache merengue. Bueno, a ver, unha salsa. A ver se por aí... Pois antes teño que escoller unha salsa rosa, que para o langostino ainda non vai mal. Tens que quitar a cabeza, porque se che goteo de dentro da cabeza na salsa, xa che desvirtúa tamén. De verdad, Pero o langostino bo non pide salsa, o que pide salsa é a merda. Controlas todo, o repertorio controlalo, non? De baile, mira. A ver, unha rumba. Mellor. Prefiro unha escoba. Porque a rumba hai que desmontala, hai que poñer a cargar na batería. Logo ás veces non volve para onde ten que ir, porque se vai para non outro... podo creer que este pasando isto, de verdade. O que? Non dou crédito. Eso pasa en A moitos ver, vamos bancos probar. tamén. Que tal vals? Bueno, vou bastante ben. Vamos bailar ou non vamos bailar? Que? Para, quieto. Acabo de ver o gato por aí. Mira, correndo por súper. Vai por el, vai por el que lle vai pepar todas as robalizas o cachadas. Corre, Disti? corre. Micho! Micho! Era fin de semana que Xa verás ti, como por culpa deste paspambu quedarse en película. Ei! Non é un gato, era un cocho! Está aquí! Ti, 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 ti. Era fin de semana. Se traballara en Supernito isto non me pasaba. Compra Supernito, todo muy barato y bien colocadito. Compra Supernito, y por